O Concello de Outes decidiu organizar este ano a primeira edición da Gala do Deporte, co fin de recoñecer o labor non só dos deportistas e clubs locais, senón tamén das numerosas persoas, entidades e empresas que contribúen a manter un tecido deportivo tan dinámico no municipio. E que queremos con esta gala? Bueno, pois basicamente poñer en valor e recoñecer o esforzo que fan tanto deportistas a nivel individual como a nivel colectivo os distintos clubes, como asociacións e entidades de diverso tipo que fan posible que en Outes teñamos unha actividade e un dinamismo no mundo do deporte que é xusto e necesario recoñecer. Ademais, porque estamos falando dunha actividade que concentra unha serie de valores importantes para, dende o punto de vista social e do punto de vista mesmo humano. Nesta primeira edición establécense 8 categorías. A primeira categoría, mellor deportista outense, masculino e femenino. Segunda, mellor deportista promesa outense, sería tamén masculino e femenino, pero menor de 16 anos. Terceira, mellor adestrador ou adestradora. Cuarta, mellor equipo outense. Quinta, mellor club, asociación ou entidade deportiva. Sexto, premio ao patrocinio e colaboración co deporte. Sétimo, mellor evento do ano. E, por si nos queda algunha detrás ou atrás, sin mencionar, fixemos unha 8ª categoría que é mencións especiais. As candidaturas poderán presentarse dende o próximo luns e durante todo o mes de novembro, ben por rexistro ou a través do correo deportes@outes.gal. Durante a primeira quincena de decembro, a Comisión Técnica valorará as propostas e elixirá 3 finalistas en cada categoría. O xurado, composto por un membro do Goberno, o alcalde ou o concelleiro de Deportes, un técnico municipal e un membro de Protección Civil, será o encargado de decidir o premiado en cada categoría, que se desvelará no transcurso da propia gala, prevista para o 30 de decembro a partir das 8 da tarde na Casa da Cultura de Outes.